moi boas. Moitas grazas a todos os que estades, a todas as que estades por aí. Chámome Pati Castro, son vocalista, locutora, levo un proxecto que se chama Mulleres Galegas Cañeras. Gracias a ese proxecto de Mulleres Galegas Cañeras, pois conocín a Gezeta Música, que está aí Dani, representado detrás da cámara, que está grabando todo isto para que quede constancia tamén en Gezeta Música e nos medios desta mesa redonda que espero que vos sexa do voso agrado. Músicas Galegas Cañeras intenta dar visibilidade ás músicas, ás mulleres e ás mulleres que viven ou que traballan na música para que cada vez sexamos máis e sexamos máis visibles. E agora vou a pasar a falar un pouco de quen son Sons de Breogán, porque isto é unha mesa redonda organizada por Sons de Breogán. Non o puden pasar en papel, polo tanto, teño que mirar polo móvil. Non pensedes que estou aí whatsappeando nin nada, Vale. Sons de Breogán naceu en 2018 como un traballo de fin de grado de dúas estudantes de comunicación audiovisual na Universidade da Coruña para dar coñecer o circuito da música non comercial de Galiza. Dende aquela, converteuse nunha plataforma de difusión e servicio para artistas e grupos da música non comercial e comenzaron cunha tenda en liña con produtos propios que vos podedes ben ver aí, ademais, que son todos estes produtos tan cañeros que teñen. Dende algo máis dun ano, constituíronse como asociación para ter máis posibilidades de realizar eventos con seguridade xurídica. O núcleo do proxecto, podese decir que unha persoa, verdade, que está aí representado, hola, e aparte unha persoa que, como ben poderedes ver, non é que sexa máis ni menos especial que nós, pero sí que podese decir que ten menos mobilidade que nós, verdade? E iso, pois, fai doblemente que o seu traballo sexa algo a recoñecer, porque hai moita xente que tendo máis mobilidade non fai nada. O meu humilde parecer, vamos. Non sei se está correcto, estás contento coa explicación? Vale, guai. Sempre quixo traballar con xente diferente e dar oportunidades a varias persoas, porque precisa e cree que hai que axudar a difundir a música e a cultura galegas, porque non está, según él, suficientemente apoiada nin recoñecida pola sociedade tal como se merece. E tampouco ve que na sociedade os valores deste tipo de música pois, normalmente se difundan. O primeiro festival que realizou foi en 2019 coa presenza de Pauliña, Bastardos da Ribeira e Sacha. En 2020 íbase realizar outro con Rebelión do Inframundo como cabeza de cartaz, pero tivo que ser cancelado, xa sabedes por qué. Temos aí unha pandemia. Tras a volta a nova normalidade, organizaron outro con Cenzar, Cuarta Xusta e Tiangueceta, que foi onde nos coñecemos. En 2022, xa podemos decilo, empezan con Mulleres na Estea, no que contaron con Celtia Irevire e o grupo Nobel Leria, que o fixeron na Mar de Gras da Coruña, o día 5, verdade, deste mes. O motivo desta mesa é organizar unha mesa de muller na música para facer ver máis visibles as desigualdades que existen no mundo da música e que normalmente son máis acentuadas que no conxunto da sociedade. Non é que non haya, pero bueno, na música notanse un pouquiño máis e desto vai ir esta mesa. Así que intentaremos darlle voz gracias a Sons de Breogán e gracias a Gezeta Música que fará posible que isto de hoxe quede aí gravadiño e que o poidades ver en outro momento. Si, bueno, vos non, pero a mellor as vosas amistades si que non puideron vir. E agora, pois, vouvos a presentar a estas maravillosas mulleres que teño aquí ao meu arredor e que van a ser as que van a realmente a falar. Eu vou a ser a mediadora. Vouvos a explicar un pouquinho as normas, vale? Intentaremos que sexa unha mesa o máis fluida posible e que non vos vayades a casa ca cabeza así, vale? Entón, vai haber unha ronda de 15 minutos que nos puxamos de acordo agora. Van a ser 15 minutos nos que van a responder a diferentes cuestións. Cando elas terminan de responder e utilizarán unha media de unos 15 minutos, independientemente, no, podense cortar, poden falar, poden, etc., pasaredes a falar vos,
¿Vale? Si queredes facer algún tipo de pregunta, podedes. Por que este tipo de dinámica? Porque como van a ser varias preguntas, si esperamos ata o final a que vos fagades as preguntas, o mellor é que nin tan siquiera vos acordades despois de moito tempo falando. Así que intentaremos que si queredes participar, sexa moi sexa unha cousa, pois eso, dinámica e doada para vos. Si non hai preguntas, pasas á siguiente... Preguntas pola vosa parte, pasaremosnos á siguiente, vale? Bueno, vamos allá. Vamos a empezar con quién? Con Camille, que la tengo aquí a mi derecha. Hola. Muy bien. Camille Edwin Edenantes chega a Galicia en 2011 para instalarse na aldea de Pardavedra, Abola. Saumede. Sí, aquí pon Pardavedra, pero está mal. É Saumede, en Ourense, e formar parte do proxecto de recuperación da aldea. Intégrase moi rapidamente aprendendo galego. Eso. O idioma que utiliza nas súas composicións xunto ao francés, o inglés e castelán. Ah, bueno, castelán, no, se hizo unha canción de María Arnal. Ah, no. Eso está, castelán, no, ainda no. Vale. Comenza a desenvolver as súas propias composicións partindo de material obsoleto e instrumentos para nenos. Sí. E desenvolve unha electrónica moi persoal que conecta directamente coa islandesa Björk. Podes decir que bien, sí. E tamén con Animal Collective, Grey Jones, The Knife, Two Yards. Técnicamente, calquer tipo de música, diela, que pode lle ensinar algo. Eso. E en 2017 gana o certamen musical Narf, organizado pola Diputación da Coruña, destacando o xurado, como premio destacado o xurado, e o seu primeiro traballo é Proba de Son, en 2017, grabado íntegramente por ela e contando con César Opana como batería. Sí, que il fixou a mezcla do disco. Sí, sí. Tamén é verdade. Sí, sí. Que non o apuntei, saquei no como... Bueno. Un ano despois chega Castro Verdi, en 2018, que tamén se lle suma jazz, non? Bueno, podemos dicir eso. Eu non sei o que veis. O que queredes? Tinguiduras jazz, tribales, eso, música eso. De todo tipo. Eso. Ela chamalle, como era? Digo, electrónica rural vocal. Electrónica rural vocal. Ok. Actualmente atópase en proceso de mestura ou xa o sacaches o teu último traballo? O último xa saiu a finais de novembro. Vale, tiña información obsoleta. Moi ben, e como se chama o último? Aquelarre. Ai, que bonito, justame. Moi ben, pois vamos agora con Nia, que te teño aí. Vale. Ou pasamos aquí o lateral. Como queiras. Bueno, vamos a ir por Nia. Ben. Nia, que é esta muller de aquí, é unha persoa que de Boiro, aínda que vive actualmente na Coruña, está á fronte dun proxecto que se chama Proxecto Rizoma. É unha iniciativa de divulgación da música underground de Galicia e, tras o seu primeiro traballo científico sobre o Resurrection Fest en 2019, comenzou a súa tese doutoral ese mesmo ano, pero ata finales de 2020 foi cando empezou a concretar a idea paralela do seu proxecto de divulgación, que é Proxecto Rizoma. É diplomada en Magisterio Infantil e graduada en Socioloxía e posteriormente realizou un máster en Socioloxía Aplicada, Investigación Social e de Mercados. E actualmente atópase desenvolvendo a súa tese doutoral o Programa de Doutoramento de Ciencias Sociais do Comportamento de a Universidade da Coruña. Comenzou a sentirse máis cómoda debaixo dos escenarios, porque hai que decir que tamén cantou en un grupo, a guitarrista, pero está máis cómoda lendo libros, detrás dunha pantalla de ordenador, e aínda que sempre foi unha apaixonada da música, cando se puxo a realizar este tipo de investigacións, pois pensou que realmente era o que quería facer e, por así decirlo, dar a coñecer realmente o que o underground galego, que é moi importante, como un rizoma, como ela ben lle chama, unha raíz da que parten moitísimas, moitísimas vertientes e que é digno de estudio, porque a verdade é que é un estudio. Actualmente é colaboradora miña nun podcast que se chama Galiza Metálica. Moi boa colaboradora. Bueno, vamos a por Marichu, que a teño aquí a miña beiriña. Marichu Alonso
Vamos a ver que me lo acabo de mandar, que si no después me mata. Me cago en la Marichu. Es que la quiero muchísimo. Non é coña. Marichu é unha activista e investigadora que recupera a memoria feminista do movimento punk. En 2013 fundou o Tercine. Bueno, hai que decir que ven do norte de España, pero que xa é aquí, daqui, porque xa di arriba e abaixo para decir as cousas. Sí, é daqui, é galega, xa o temos confirmado. En 2013 fundou o Tercine, é un espacio de activismo e autoedición feminista para o recoñecemento e a visibilización de artistas punkis e de identidades... ¿Punkis ou punkis? Punkis. Vale, punkis. De identidades non normativas, especialmente dentro do Estado español. Nas súas últimas publicacións destacan o libro Mulleres Punks, As pioneiras da nosa estea, en 2019, a reedición do fanzine Páxinas Anarquillas, en 2020, e a coordinación do recopilatorio Non máis punkis muertas, non punkis, punkis muertas en 2021, e o lanzamento do proxecto fotográfico Unha vida de ultratumba, que acabamos de ver no Uma Guma, presentación maravillosa, que é un acercamento intimista á vida e obra de Chus Taboada, a vocalista dun grupo que non tuvo seu recoñecemento na súa época por ser mulleres, e que eran voces de ultratumba, dentro do que a movida viguesa. E actualmente atópase desarrollando a súa tesis doctoral sobre o punk e os feminismos no doutorado de Musicología da Universidade de Oviedo. Bueno, aquí es nada, sabedes o que tedes ao lado. E vámonos por a última. Mariaje, non Mariajo, Non lle chamades Mariajo, que eu chamollo e está mal. Está mal. Ela é Mariaje. É daqui da Coruña, María José, María Jesús, Cabana. É que o de Mariajo me vai todo o rato. María Jesús Cabana, artista coruñesa que comenzou a súa aventura musical en 2014. Dende moi tempera idade, soubo o que quería facer eran cancións e subirse aos escenarios, pero por circunstancias da súa vida foi algo que foi dilatando e dilatando. Tal vez falta de referentes femininos, claros, de, no pop, no rock, ou ausencia de outras mozas e adolescentes que compartisen o mismo tipo de inquietudes. Todo isto unido á súa timidez, pode ser, levaron a creer que este mundo non era, o mundo musical non era para ela, pero cos anos, xa sendo adulta, tras moitísimo tempo mantendo en segredo as súas aspiracións, comprendeu que o mundo musical que levaba dentro necesitaba materializarse e que non había máis opción que abrirse paso se non quería vivir sempre con ese baleiro. Que bonito, Oye, cuidado. Este premio tuvo un premio que levou a gravar o seu primeiro traballo discográfico, que é Cosmos Inside. Cosmos Inside. Ele é Astrogel. É que vai todo moi polo tema. En 2018, actualmente que estás facendo? Porque non teño máis. Actualmente, bueno, despois dese disco saquei outro, o primeiro disco que se chama Toro, e agora xa teño o terceiro que se chama Portales, saiu en setembro, e bueno, intentamos movelo. Teño a miña banda, e aí intentando como a todas pois a ir adiante. Currárselo. Moi ben. Eu xa vos dixen que era vocalista, locutora, é que mi madriña. A ver, teño un canal que se chama Contacontos en Galego, que máis? Teño un podcast que é Galiza Metálica, que lle dou visibilidade a grupos de heavy, rock e metal. Fago aí colaboracións con GZ Música para a nosa sección de Mulleres Galegas Cañeras. Colaboro con Roucosón, que é un medio especializado de prensa tamén do este mismo ámbito. Fago meditacións guiadas e que fago máis? Normalmente, pues, ir a conciertos. Fago moito eso, ir a conciertos é o que máis fago últimamente. Bueno, vamos a empezar cando son as 6 da tarde a nosa mesa. Por favor, un fuerte aplauso para todas, que bien lo merecen. Muy bien. Deixademe un momentito, non sei. A ver. Muy bien. O primeiro que vamos a falar hoxe é as diferenzas de trato por ser mulleres. E vai a empezar a falar Camil, que a teño aquí a miña dereita. Sí. Dentro da música, sempre estamos falando. Eu sí que che pediría que colleras isto. Entonces, se escoita ben na sala, iso? No,
No, en la sala no, esto es para que se grabe. Para grabarse. Ay, sí, perdón, TIFA fallar, y proyección, proyección vocal igual. ¿Eh? Entonces, sí, para hablar de mis experiencias de diferencias de tratos, en general van a ser siempre lo mismo. O me van a poner en sitios, en un cartel, en sitios donde en teoría no debería estar, porque a mi música es bastante cañera. Non é, se imaginan, en general, costoyes moito tempo os programadores entender, porque como non escoitan antes de programar, non escoitan, non saben o que é. Okay. Pois se dicen unha muller ten que ser suave, bonito, entonces me van poñar en sesión vermú ou de primeira e tal, e bueno, cando me ven tirándome no chan, bueno, pois igual de primeira non iba a estar ben. Entón, sí, me cansei moitísimo de estar sempre programada ou que me propoñen sempre sesión vermú. Tamén, creo que é iso que me irrito máis. Despois non me dou conta directamente, bueno, sí, nos salóns profesionais tipo BIME, estas cousas onde tens que ir a ver a profesionais, xente do ámbito da industria da música que saben que ti eres artista e sempre vou co meu colega Iago que me axuda con todo e claro, os outros programadores ou promotores son chicos que fan colegas entre eles cando me ven, normalmente xa nos vimos varias veces en festivais e tal, pois vou saudando hola guapa, e xa falan con Iago claro, porque eu son a corna con patas artista, perdón moitas veces sentínme así, non en todos os salóns profesionais, depende do tamaño, pero creo que o BIME é o máis forte con iso. Diferentes de tratos deste xeito. Xa me sentín que Iago era máis credible para, por lo menos, saudar que eu. Despois será por la maternidade, pero bueno, imos volver con eso, por la maternidade onde despois falaremos. Claro, que vou traendo a miña filla cando tamén tomaba peito e facía as probas de son, candena co peito e tal. En Francia, en Portugal, eso era super mal visto e me sentí muitísimo máis cómoda aquí, así que sí, en Galicia tranquila, podo sacar a teta tranquilamente. Nunca, aí só o meu mecánico que me dixo que estaba mal. En Portugal era en plan, aquí non é un sitio para nenos, fumando, bueno, fumando ao lado da nena. Plan, vale, pois se non é para a miña filla, pois non é para mí tampouco. Bueno, eso. Entón, despois non podo dicir que me dou tanto conta. Gustaríame ver de veces cando, como saúdan aos chicos ou como acollen aos chicos. Non tuve este problema tanto como, non sei, as colegas de Bala, que cando van a un festival pensan que son as chicas do grupo, dun grupo. Entonces dicen, bueno, pois aquí por los grupos. As compañeiras van ali. Non, pois somos do grupo. Ah, vale. No, eso non o tuve, porque son a única tamén no grupo. Pero non se poden equivocar, moitas veces vou soa, así que, bueno. Eso, eu, a miña experiencia sería, eso, sesión vermú, os salóns profesionais cutres, así, de promotores que se fan colegas. Moi ben, pasa yo a María Jo. Mira, tes aí. Colle. Eu anotei María Jo, dixen outra vez. Anotei unhas tantas cousas, porque sí que no meu caso teño unha boa ristra de anécdotas neste sentido. No? Xa empezando polo tema de cando eu era adolescente, eu xa teño uns cantos anos, fun adolescente nos anos 90. No principio dos anos 90, eu quería montar unha banda, e cantar, e facer cancións, e todo este rollo. Foi o que sempre quixen facer. Pero non atopei un sitio porque eso era unha cousa de nenos. Naquel momento, sobre todo, era unha cousa de chicos. Entón, os chicos que tocaban, que tiñan as súas bandas, que facían versións ou os seus propios temas, eu non tiña acceso aí, porque eran grupos cerrados de homes, de colegueo, que facían eso entre eles, e non había mulleres ali, e entre iso e a timidez, que nunca se me deu ben o trato cos chicos, cando era nova, pois foise a cousa retrasando, víame sola niso. Non tiña ningunha amiga, ningunha colega, ningunha outra da
miña idade que estivese interesada, entón foise aparcando o tema. Despois tamén recordo que co meu primeiro mozo presenteille algúns escritos e algunhas cancións que fixen, e claro, todo como tiroumo todo abaixo, como en plan eres unha snob, tal, e non, bueno, foi funno deixando. E despois, cando xa de grande, de adulta, decidín que tiña que facelo, porque non, o que contabas un pouco antes, que a miña vida non estaba ben se non sacaba a música de dentro, pois sí que me atopei con diferencias de trato, sobre todo por parte de técnicos de sonido. Teño que dicir que teño algunha anécdota de tocar, compartir escenario con outro grupo, que eran todos chicos. Eu abría a noite para eles, directamente a miña na miña prova de sonido se dirixía ao cantante da outra banda. Sí. Despois tamén teño traballado con técnicos de sonido FETEN, que me trataron moi ben, pero especialmente ese nese ámbito tiven problemas. Despois, en outras probas, técnicos que preguntaban aos meus músicos en vez de dirixirse a min, porque claro, eu teño unha banda, teño unha muller na batería, pero o resto da banda pois son homes. Como que teñen máis en conta, a mí me parece, a opinión deles que a miña. Se hai calquera fallo ou calquera historia, pregúntanlles a eles. Non todos, pero sí que pasoume bastantes veces. Despois, no tema das entrevistas, que che preguntan se escribes as túas propias cancións, aínda a día de hoxe. Como se as mulleres estamos aí para cantar, pero cantar o de outros, non temos capacidade. Pois sí que me preguntaron máis dunha vez. Parece mentira a día de hoxe, pero sí. Despois, incluso, entre músicos cos que traballas, notei en bastantes ocasións, sobre todo ao principio, no que eu estaba máis insegura, que intentaban dirixirte. O sea, sentime dirixida moitas veces, que intentaban controlarme. Que se selles metía na cabeza que este arreglo tiña que ser así, a mí non me gustaba, daba igual. Tiña que ser. Que máis? Incluso que se preguntaban entre eles, como fago? Fago isto así, fago isto asá? Cando o meu proxecto son eu, son cantautora, ás veces toco sola, ás veces vou a dúa, ás veces, pero a banda son músicos que están para tocar as miñas cancións. Pois en algún momento sí que vivín esa situación. Se é violento, porque te sentes como estante pasando por encima, como minusvalorando, ¿no? A miña experiencia pois é así. Incluso lin, hai un libro que escribiu Cristina Rosenbinge, Debut, no que fala de algo así, ¿no? De que cando estaba grabando o disco con Nacho Vegas, cando estaban tocando as cancións dela, que os músicos lle preguntaban a él, e que ela lle dicía, pero tío, isto non pode ser, porque estas son mis cancións, e sí, claro, eu penso que además os homes non se dan conta de que nós temos que vivir esas circunstancias, porque para eles non é así. Entón, bueno. Bueno, tamén, por educación, tamén nosotras mesmas nos tratamos un pouco con diferencia. Eu creo que non me dou conta de como se me tratan os chicos, porque tamén son a primeira, creo, a ter xa barreiras de xénero, e a tratarme e a xulgarme super duro. E creo que por educación, eso, creo que son a primeira a maltratarme por ser muller, creo. Vamos a pasar a Marichu. Bueno, a ver, la pregunta es diferencias de trato. Pues todas. Es que la cosa sería un momento de mi vida en el que no haya sido diferente el tratamiento por ser mujer. Yo he trabajo en producción musical, en montaje de conciertos, y he sido la única mujer en una sala enorme, la única trabajadora, cargando vallas, haciendo seguridad, cualquier cosa, lectura de entradas, y es un entorno, lo que decías tú, pues muy violento,
en el que estás ahí, si estás ahí es porque eres muy cabezota y todas las alarmas que saltan todo el rato, dices, no, yo quiero estar aquí. Aunque estén aquí 20 tíos diciendo cómo violarían a esa chica que está pasando por el público, yo quiero estar aquí, este es mi trabajo y quiero mantenerme. ¿Qué tienes que hacer? Aguantar muchísimo y bueno, pues tener muchísimos prejuicios en tu entorno, que seas la boyera, solamente porque eres la tía que está de seguridad o que está cargando. Entonces, no sé, creo que todas podríamos contar 20.000 experiencias y creo que las mujeres que estamos en la música estamos porque tenemos un perfil en el que aguantamos muchísimo. Porque yo he tenido muchísimas compañeras que han empezado a tocar la guitarra o lo que sea y han dicho, mira, yo aquí que me digan esto, pues no voy a pasar por aquí. Que no la ves. O entro a trabajar en la sala y mira, yo veo que aquí estoy con estos tíos que son unos agresores y yo me voy a trabajar a otro sitio, ¿no? Entonces, creo que es un techo de cemento y que cuesta muchísimo romperlo. Y no sé, llega un momento en el que estás muy harta. Yo he tenido muchos puntos de mi vida que he dicho, paso de estar aquí. Y te vas y tienes que empezar de cero en otro sitio y es complicado. Pero bueno, igual soy muy punk y lo cuento todo muy crudo, pero es que es muy jodido. Y sobre todo cuando curras en produ y curras en conciertos, porque yo qué sé, tías riggers, tías técnicas de sonido, tías técnicas de iluminación, es que es poquísimo. ¿Y por qué es poquísimo? Porque el entorno que hay de tíos no están creando un entorno amigable en el que podamos estar cómodas, ni invitando. Una cosa muy jodida que me ha pasado a mí como música es que todos mis colegas sean músicos y que inviten antes a tocar a un tío que no sabe tocar que a mí. Y eso creo que lo podemos decir bastantes. Y ser colegas míos de toda la vida y decir, ¿pero por qué llamáis a fulanito a que toque el bajo si yo toco el bajo? Ah, pues no sé. No, ¿cómo que pues no sé? Si estoy yo aquí que quiero tener una banda y, bueno, no sé. Igual me lio a hablar. No, ok. Pero, sí, ahí se queda. Nia, dalle. Bueno, a ver, xa se aportaron un montón de cousas e a verdade é que tampouco me vou a reificar na idea das bandas porque o tratamento é totalmente diferente, sexa a nivel apariencia, é dicir, a min incluso o control da apariencia sendo máis femenino, non podendo ir pois, con pantalóns rotos e camisetas como eu quixera, incluso certos comentarios banalizadores aos meus discursos, moitísimas cuestións deste estilo, non? Pero que a maiores eu penso que incluso eu como persoa que asistiu a festivais ou a concertos, non? Como público xa, a propia diferencia de tratamento. Me estaba acordando agora de esas veces que queres ir a meterte ao pit, a poguearte ca xente e de repente, ou non ser que el pit, e alguén se para. Porque ve a unha rapaza de 1,63 m e dice, non le quero hacer daño. E digo, pero si vou a facerme daño. Vamos a ver, que non estamos entendendo de toda esta cuestión. É dicir, quero canalizar isto. E en ese aspecto eu tamén sufrí, é dicir, sentín diferencia de trato e sentín un sufrimento de dicir, joder, non son unha persoa plena en esta escena, ¿no? En ese aspecto. E logo no aspecto, por exemplo, que eu podo aportar a maiores de isto, do aspecto divulgativo, no que Marichu tamén ten moitísimo que aportar, pero no meu caso, eu teño un proxecto de carácter xenérico, é dicir, non únicamente divulgo en torno á idea das mulleres, sino tamén pois, fago pois, bandas, e fundamentalmente, ao ser unha escena masculinizada, pois eu falo de homes, ¿no? Antes de poñer a miña cara, sempre me fai gracia recordalo, porque antes de poñer a miña cara e de que houbera alguén, sempre me escribían, gracias, bros. E era como, ostras, que idea tan clara e tan específica de que persona pode estar detrás. Porque eu tamén é certo que sempre puxo máis antes barreiras a que saíse a miña cara, non, porque realmente non pola idea de darme vergonza, que tamén, pero pola idea máis de facelo algo máis comunal, máis anónimo, pero comunitario, non? E de todas as persoas. Entonces me facía bastante gracia o de, e despois bros, irmáns, e incluso despois de sair a miña cara a recibir comentarios, ei, tíos, e no, disculpa, estás petando no perfil equivocado. Pero bueno, é dicir, son cuestións que tamén dan indicadores de que non hai só diferencia de trato, senón que xa existen uns prexuizos previos ao trato, nos que a min xa me asignaban que era moitas persoas, e homes. Claro. Bueno, como vedes, é curioso. Quero vos preguntar
a calquera dos que estades ahora mismo, aí. Tedes algunha pregunta? Algo que vos fixo aí remexer e decir, ui, pois, eu non sabía que era isto así, ou sí que sabía eras algo así. Algúnha pregunta? Sí? No? Que bien, me encanta silencio. Muy bien, porque así avanzamos más. A ver, no, sin fallo, podedes preguntar o que queirades. A calquera das ponentes, como facelo así al aire e que pregunten e que respondan elas, vale? Bueno, vamos a seguinte. Vamos a falar sobre o caché. E como non dixemos de que non sempre sea igual, vou empezar polo lado alá, vale? Me parece. Así que vamos a darlle a palabra a María G. Non Mariajo, María G. Muy ben. Caché. Vale. Caché, diferencias de caché. E todo lo que se te imagines sobre el caché por ser unha muller na música. Responde outra vez, venga. Vale, a verdad que esta non é fácil, porque eu non vou por aí preguntando ao resto. Oye, ti, que cachetes ou que che ofrecen? A non ser xente de moita confianza, non? Pero algo que sí pode estar relacionado é o que comentaba antes Camil, de o lugar, cando tocas nun festival ou nun evento con máis artistas, pues sempre no último lugar, sesión vermú, nas horas na que o sol está aí en pleno apogeo e aínda non chegou o público... Eso é o que podo eu aportar, porque o dos cachés en xeral, bueno, creo que tanto homens como mulleres teríamos moito que dicir. Pa chorar. Xa volo de dixo, sí, pa chorar. Pa chorar moito. Ao final facemos isto por amor, porque como falábamos antes. Porque por cartos moitas veces non é. Bueno, eso é o que eu podo comentar deste tema, non sei vos. Sí, o caché é moi difícil, eso. Non se pode saber quen cobra que. Teño, pude enterarme fai un año ou dous que era un das artistas galegas que xiraba máis en Galicia e entereime que era unha que cobraba menos. En plan, bueno, teño que subir porque todos están máis. Bueno, porque, entón é moi difícil saber calquer cosa. Menos si xa estás no círculo como todos os os selos, o, bueno, os que dirixen un pouco os Ernie, os, non sei que, Esmerarte, todas estas cosas, se conocen todos, collen artistas, xa saben quanto ten que valer a tal nivel de followers estas cousas. Mm. Non se somos un selo de Ourense, onde hai solo Moncup e Las Cruces. Entonces non temos tanto tanta relación cos que tenen todas as prazas de festivais e tal. Entón non nos enterábamos. Para ter estas informacións hai que conocer a esta xente, hai que conocer os programadores, quanto pagaron para tal grupo. E bueno, para conseguir subir o caché, van máis cousas que só ser home ou muller. Es eso, vai esta dictadura das redes sociais, de quantos followers e tal tes, e como facer para ter máis visibilidade, máis comunicación, máis marketing, pois cartos. Entonces, eu creo que sendo muller, se tiña moitísimas cartos, pois xa teria un caché fantástico. E que hai tamén hai o xénero, a clase social, bueno, o estilo. Aunque fago música rara, podería pasar perfectamente, así que o meu estilo, sí, podría pasar en moitos festivais. Sempre será excusa. Está moi ben o que faz, está ben recibido polo público, pero es que es muy complicado de programar. La gente está encantada, todo pasa bien. Es muy difícil de programar. Bueno, no sé, siempre hay una excusa. Entonces, es muy difícil saber eso. No hay solo género, hay también como la estrategia marketing, todo lo que implique también. É moi mezclado. Si chegaba cos cartos de papá, claro, xa vou, da igual que teño unha pinta fatal, que non teño carisma nin nada, xa pago marketing. Xa sei a quen estou pensando, pero non vou denunciar. Non dixas que despois pechanse che portas, no? Caladín. Claro, non. No. Bueno, queda unha a súa sorte cando chegas na terra. E tamén, bueno, eu tamén teño este...
este rollo, no, no son solo mujer, tengo otra capa, son negra también. Y no hago música de negra, así que es muy difícil de encaixar. Claro, se esperan a que faga R&B, ya me pasó, como non, eso, no escoitan a música, van collerlo, porque bueno, igual está bien tener una mujer negra, porque también estas cosas, está bien tener una mujer negra, y van, a definición do meu proxecto vai ser Mooncoop, un proxecto de soul, R&B y jazz. Estou en plan, carallo, que pariu. Onde escoitan o R&B, bueno... Eso también es difícil encaixar porque no tengo a pinta de lo que estoy haciendo. Venga, va. Mariaje. ¡Ay, Dios mío! ¡Marichu! Bueno, a mí me pasa mucho. Yo hago talleres, actividades y demás. Y a mí me pasa mucho que me llaman y dan por sentado que voy a ir gratis hasta Andalucía o cualquier cosa. Sí, genial. Para acompañar a una jornada de bandas en las que son solo tíos cis, a los que les pagan un caché. Les pagan alojamiento, les pagan comida y a mí no me dan ni la botella de agua. Ay. Eso sí que lo noto muchísimo porque sí que hay tíos escritores a los que se da por sentado que les van a pagar un caché porque son tíos escritores, pero yo no soy una tía escritora, ¿no? Y es como, la activista esta que viene a hacer activismo feminista, entonces esta, pues... Ya está, ya bastante, ¿no? Que acollemos aquí. Claro. Y... yo ya hace como 2 años que me planté, porque yo llevo pues desde que tenía 14 yendo por ocupas a centros sociales a hacer activismo gratis y he hecho locuras de pues eso, de irme 12 horas en autobús pagándomelo yo, buscándome yo un hostal o que me acoja a alguien que no conozco por internet, cosas así, y ya llegó un momento en el que dije, mira, hasta aquí, porque luego estás pillando a una banda que ni te interesa, igual yo te meto muchísima más gente, te lleno la sala y luego los otros vienen de relleno y no puede ser. Entonces, bueno, hay que plantearse los cuidados, que yo creo que en mi caso, en el punk, no se plantean. Cuando es una banda, está muy claro que a una banda la tienes que alojar, la tienes que dar la comida y tienen que tocar. Pero cuando no eres una banda, esa persona se busca la vida, ¿no? Y sobre todo si es una tía activista feminista que viene aquí a hacer sus cosas y panfletarias y bueno, queda muy bien en el cartel, ¿no? Entonces es jodido y me planteé y la última conversación que tuve seria fue como, mira, bueno, no voy a dar nombres, pero... No, pues que eso. Te despechas portas. No, nombres de bandas colegas que no tienen la culpa, ¿no? Pero digo, no, o sea, esta banda viene desde nada, están a media hora y yo me vengo desde Galicia hasta la otra punta del estado y me tengo que pagar yo el avión de ida, de vuelta, coger los días de vacaciones, todo, para porque a ti te apetece que yo vaya ese día. Digo, no. Te ofrecemos la posibilidad, María. María Jodallo, Mariachu. ¡Mariachu! ¡Ay, de verdad! ¡Corta eso! ¡Corta! No te preocupes. Ah. Pero sí, tuve una conversación muy absurda y no había ahí como... No había, digo, bueno, pues hasta que no penséis que el tiempo y el activismo también conllevan, pues que yo esté poniendo mi cartera y me precarice más de lo que ya estoy precarizada con mi curro de mierda y mi todo de mierda, pues... Pero bueno. ¡Qué bien! ¡Nia! Bueno, a mí o caché pareceme unha palabra ideal, porque eu penso que ninguna das persoas que estamos aquí seguramente cumpliramos as veces co caché, e as veces decimos, cedemos ao precio deste caché, que, bueno, yo caché cero, xa digo agora, pero se cede aos cartos do caché por cuestións de, bueno, prefiro tocar, isto é a miña vida, estou motivadísima, pero, bueno, eu penso que, como investigadora, xa previamente, e tal e como se falou aquí, no, habería que falar de como se vive a música e de como viven as persoas que nin sequera se pode decir que sean profesionais como que teñen un traballo garantido. Entonces, profesionais da música, sí, porque fan de eso profesión, pero mal viven da música a maior parte da xente. Aquí hai xente de bandas que pode dar a razón a estas cuestións de que seguramente toquedes, e aquí estou vendo a Black and Blue, por exemplo, que seguramente toquen moitas veces pois por motivación. Que pasa? Eu é certo que ao estudiar a cultura underground tamén nos movemos por diferentes sesgos ideolóxicos, ¿no? É dicir, moitas veces pois, o que se procura é unha música accesible para todo o mundo, as barreiras de rachar coas barreiras das fronteiras, a solidaridade e a comunidade son os pilares básicos, ¿no? Polos que nos movemos, entón, iso ás veces tamén vai en detrimento, ¿no?
E eu penso en canta xente, é dicir, canta xente sabe o caché dos demais. Eso é prácticamente imposible, porque para empezar, a música, e agora vou abrir o melón, é un negocio de economía sumerxida en moitos casos, porque moitas persoas non se poden dar de alta, porque darse de alta implica que aí se van todos os cartos do teu que che van a pagar para desprazamento, comer ali e con suerte te tomas unha copa si bebes, e si non, pues, para comprarte algo de outras persoas, porque isto é o que facemos. As persoas invertimos na comunidade e habitualmente pues, nos botamos a man entre os proxectos. Por iso que sempre que falo da idea de caché, como que son reticente e de partida, xa vexo que tamén moita xente é reticente, e no caso das mulleres, hai pouco, vin nun programa, en este caso mainstream, La Resistencia, que estaban Cariño, no? falando, e lles preguntaban polo caché, e elas se negaban a decilo, e elas a explicación que daban era no, porque que despois ven a promotora X e nos ven a negociar ou a rebaixarnos o noso caché. Entonces, o caché é un tabú. E sobre eso tamén hai bastante que decir. E como mulleres, seguramente, con nosos roles que foron transmitidos e con nosa socialización, pues, rebaixemos en base a todo. Entón, bueno, eu xa digo, se pode ir gratis a todo, eu vou gratis a todo axudando, obviamente. Porque eu teño tamén o meu salario como persoa que está contratada na universidade, que non é unha millonada, pero con isto, pues, se me podo costear, pues, non cobro. ¿No? E iso tamén é un indicador da devoción e da motivación que se lle pon en moitos casos. Que ás veces hai persoas que teñen as ferramentas e o material e non o fan. E por algo é. Así lo dejo. Muy bien. Bueno, podes aplaudir, se queredes. Ben falado. Que se ibades, que esta mesa faise de forma altruista. Vale. Estamos aquí por... ¿Cómo se chama? Por reír después, pero no me acuerdo, Daniel. Sí. Dani, estamos por ti, que o sepas. Pero no cobramos un duro. Estamos aquí... No es porque... Ay, es que claro, vas a tantas cosas, te llaman a tantos. Ay, sí, pero a mayoría de las cosas las fago porque quiero. Y eso significa altruismo, muchas veces. Somos economía sumergida. E elas están aquí de forma altruista. Así que doblemente o aplauso, por favor. Bueno, o mismo, vamos moi ben de tempo. ¿Eh? ¿Alguien que quera facer alguna pregunta? No. Como parece, todas tan bellas. ¡Hombre! ¡Dale aí, dale! ¿Quién quiere? ¿Quién quiere aí entrar al rollo? Vale. Sí, ao final hai moito que... Bueno, espera, vou a repetir a pregunta, se non vos importa, porque senón non se vai a escoitar, para que quede grabado. Acaban de preguntar dentro do público que opinamos das tan xugueiras, e eu me he frotado as manos, e despois preguntaron que opinábamos de que a ganadora fora unha muller, e me supoño de todo o enfrentamento que saleu en redes, non? De que fora unha muller, de que aquí en Galiza queríamos que saliran, outros non. Ala, dalle, Camil, dalle. Bueno, sí, é complexo. Bueno, o mire de bastante longe, porque estou alérxica a Eurovisión. Así que xa directamente dixeme, pois é unha merda. Bueno, era automático. Pero pasou todo o que pasou. Elixeron unha tipa que odiamos, o tipo de muller en pelotas, bueno, que transmite baila algo que... Baila moi ben. E canta moi ben. Sí, sí, sí. Que mirei, ao final, con... mirei, non mirei. Oi, eu miro moitas veces. As cosas como son, que baila moi ben e canta moi ben. Sí, sí, é verdad. Pero, bueno, veis o estereótipo que quixeron mostrar de España. Claro, sentín orgullo porque Galicia trouxo este grupo de tres chicas bastante normais, que son normais, claro, que bailan ben o baile galego, que non é nada subxectivo sexualmente o baile galego. Bueno, os bailarines sí, Sí, os bueno, como... Eran así como moi sexuales ellos, que tiñan a parte de arriba asignada e estaban así macicitos. Sí. Bueno, cantando letras en galego, entonces me dixo, que guai, o galego vai estar de moda, que ben. Bueno, nunca sentín moitísimo problema,
foi moi raro que tuve problema por falar galego, porque non sei falar castelán. Cando vou fora de Galicia, pois sigo falando en galego. A xente me entende. Así que, por que facer esforzos, se me entenden? Así que me digo, pois, está ben, parecíame máis representativo de España que haxa un grupo de persoas normais que falan o seu idioma, porque cando cheguei en España pensaba que era moi como admitido todos os idiomas diferentes, e me parecía moi bonito. Mm-hmm. Veía o paquete de cereais e me decía, oh, está en euskera, en galego, en catalán, en español, oh, que todo está moi admitido. Despois entereime que non era tan tanto así, pensaba, que multicultural, que bonito. Bueno, pois non... Van á televisión e cantan en galego, con letras de compañeiras, está guai. Me dixen, ai, que ben. Entón, para mí, mostramos unha imaxe de Galicia, para mí, que é máis moderna que o que dixeron ao final. Entón, me dixen, ai, que ben. E ao final, están en terceira praza e o mellor que lles podía pasar. Porque ganar este concurso e ir a Eurovisión para facer merda de frente de todas as merdas iba a ser peor. Entonces ganaron Merda visión. Sí, sería bonito. Eso, ganaron mil veces. Está moi ben o que pasou para elas, así que moi ben. Non, xa está. Vamos a deixar caso tan xogueiras pechado. Así, ojo. Contenta ca respuesta? Sí, está. Era por dar trapillo. Yo solamente quisiera decir que no hay que meterse con la mujer que ha ganado, no, porque claro, haya ganado, porque a mí me parece una profesional que canta muy bien, hace muy bien su trabajo y creo que todas las críticas que han ido hacia ella no se las merecía. No. Y creo que el feminismo es eso, apoyarse unas a otras y valorarse. Y creo que las críticas han sido también muy duras, muy duras, y desde muchos ismos que no deberíamos apoyar. Entonces, ¿cómo se llama la chica que ganó? Chanel. Pues Aupa Chanel y Aupa Tansugueiras. Uh-huh. Y Aupa todas las mujeres trabajadoras de la música. Está bien. Pero no al Estado de Israel. No, ese no, ese no. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, cómo aplande un más! Muy bien. Bueno. ¿Vais gustando? ¿Sí? Bien, pues vamos al siguiente. Presenza en festivais. Toma, sabes, ahí un tema calentito. ¿Quién quiere empezar? Nia, va, está tocado. ¿Y sabes por qué, Ela? ¿Por qué se pasa ahí el tiempo recontando grupos? Bueno, a ver, ahora ya paré bastante y es decir, o trabajo de mestrado si o fixen sobre o Resurrection Fest. Pero o certo é que hai así depende moito do xénero. Isto tamén é moi importante e eu o vexo con diferencias moi grandes. Pero o rango entre o que se di que hai presencia de mulleres nos festivais, logo falamos de que tipo de banda hai tamén, pero entre un 10 e un 18, é dicir, unha miseria, ni sequera chega a quinta parte dos cartéis. Que pasa? Que eu tamén son consciente de que vai a depender moito do xénero, do xénero musical do que esteamos falando, porque determinado xénero implica ética, é dicir, a música non é solo vamos a cantar aquí, porque non o é. É dicir, a música implica cuestións éticas, cuestións ideolóxicas, valores de partida, e polo tanto, pois, por exemplo, penso que determinados festivais de indie pop, por exemplo, que quizás é un xénero que ten bastante tirón entre mulleres que fan bandas e tocan e se unen, non vai a ter a mesma presencia de mulleres que pode ter o Barroselas, por exemplo, que o mellor, con suerte, hai unha muller e en unha banda que ela é a frontwoman, habitualmente a vocalista, e non estou falando de nada que non saibades vos. É dicir, é algo moi moi común, non? Hoxe, por exemplo, estábamos falando de Voces de Ultratumba e falábamos da dificultade de atopar unha batería que sexa muller, e sigue pasando, é dicir, non é algo casual. Pues eu é o único que atopei. Aí está. Ah, bueno. Pero é o que me refiro, é dicir, e logo están determinadas bandas que sí que se moven, pero que son dúas bandas, tres bandas. Logo tamén poderíamos falar destos macrofestivais estilo Son do Camiño, que aí sí que podemos falar de presencia de mulleres en festivais, as mulleres icono pop, é dicir, por exemplo, estou pensando en Nati Peluso, en Rosalía, é dicir, estas persoas que sí que van facendo a súa xira e sí que van aparecendo.
pero logo, no, porque xa de partida temos moitos problemas para subir ao escenario. Sendo por enriba, despois, lle tes que engadir a problema de, dos festivais e mal venderse e mal negociar os cachés, porque moitas veces vas por 100 euros e vas pola propia presencia e pola túa idea de decir, pues comprométome, porque de verdade é un momento no que ao mellor hai 10.000 persoas véndome, e aí, pues, ao mellor, activo o chip de algunha muller que me vexa e que me vexa como referente, ¿no? Pero eu xa digo, non hai ninguna quinta parte, facendo unha media así bastante cativeira, a nivel nacional, e por aí vamos. E hai que dar gracias a que tamén existen festivais que nos que xa únicamente se fan coa idea de festivais fundamentalmente feministas, coa idea tamén de reivindicar estas figuras e de facer visibles e de cumplir o rol que non cumplen o resto dos festivais, basicamente. Sí. Pois, a ver, no tema de... Hai certos festivais que están enfocados á presenza da muller, como aquí na Coruña hai un, que elas son artistas. Uh-huh. Hai outro que se chama Festivala, que creo que é en Vila García. E onde son? Sí. Pois sí. Eu estuve facendo un pequeno barrido na páxina que ten Laura Romero, coñece dela, sí, que ten un proxecto de músicas galegas, sí, ilustradas. Músicas galegas ilustradas. Te queremos, Laura, pues sí, ya lo sabes. Sí, sí. Ilustra músicas galegas. Fai tamén un estudio da presenza da muller nos festivais. E incluso no de Elas son artistas, que é un festival de mulleres, a presenza de mulleres está por debaixo do 50%. Por que pasa? Pois o que me pasa a mí. Ti vas coa túa banda e ti és unha muller, pero a meirande parte dos teus músicos son homes, porque verdadeiramente hai unha falta, eu creo que educacional, por todos os roles, diferenzas de xénero que nos van inculcando xa dende pequenas, as diferenzas de color, según eres neno ou nena, os xoguetes, as actividades, tal, pois é difícil que haxa un volume de mulleres como de homes, músicos, instrumentistas, é a miña visión. Entón pasa iso, que incluso os festivais que están enfocados a iso, hai maioría de homes. O Festivala é o único que tivo maioría de mulleres, pero non chegaba ao 60%. Entón é como, é triste. Bueno, nun curso de no que coñecín a Marichu, recordas aquel, sí, momento, sí, sí. Se prefires comentalo ti. Cuéntalo. Pois foi un momento de tensión no que, bueno, había un poñente dun, eu creo que era un promotor dun festival ou tiña unha promotora de la zona rock. Eso, sí. Que dicía que, claro, que respecto ás cotas de xénero, este tipo de cousas, que si hai que poñer un tanto por cento de mulleres, o que non dicía, que se non hai esa representación real no total dos grupos, e se non hai esa demanda, creo recordar que dicía que o público non demandaba, pois non ten por que aparecer, non había como que facelo prefabricado. Claro, que eu aí, a miña opinión, é outra. A ver, se non o hai é porque non se promove, pois o mismo que se fixo coa normalización do galego, con calqueira normalización, hai que promovelo desde as institucións e desde o que ten visibilidade. Se non hai mulleres aí, non é porque non queiran estar, ou porque non valgamos para facelo, ou porque non estemos facendo nas nosas casas, sino porque non hai uns modelos educativos, ningunha exposición nos medios que alienten as nenas a tirar por ese camiño. Entón, a min pareceme que o tema educativo é fundamental. Tamén, bueno, a miña outra profesión da que como é mestra, creo que unha parte moi importante do problema é esa. É que non se apliquen políticas de xénero desde as institucións e desde os propios eventos. Yo voy a terminar la historia. Que no recuerdo mucho, pero yo me acuerdo fue perfectamente, porque yo tuve un enfrentamiento con este señor que me decía que no había tías. Y yo le dije, L7, Lunatics, Girl School, o sea, digo que encajen en el perfil de ese festival. Joan Jett. Y me dijo, no, no hay tías. ¿Y qué pasó después? Que trajeron a Joan Jett. Y yo fue como, bueno, cogiste muy bien al vuelo
el señor este, que era para, vamos, estamparle... Fue horrible todo lo que me dijo delante de un montón de gente súper violento y luego se subieron al carro de poner a una tía en el tope del, del festival porque ahora es lo que vende, ¿no? Entonces, ese lavado de cara, yo, desde luego, yo fui al, a la Azquena cuando trajeron a L7 y no voy a volver, no voy a volver a ir jamás por, porque me parece que es un festival... pues que ya, ya se sabe los valores que hay detrás. Por eso no me corto, porque este señor lo hizo público y demás. Pero bueno, luego esa es otra. Cuando te llaman solamente porque eres tía para cubrir ese slot que están vendiendo y yo qué sé, el Resurrection Fest se presentó al Premio de Igualdad de Género. Con un 2%. Es que a miña cara lo ha dicho es todo, ¿sabes eso? Creo que no llegaban ni al 2% de presencia de mujeres. Y sí, era como... Y a lo mejor una mujer. Una una, y eso contando una mujer por banda. Entonces es como, tenéis mucha cara. Claro. O sea... Y, bueno, y también, os festivais también que van a poner un escenario de mujeres. De un lado. Sí, eso peor, claro. Ya tenemos mujeres, están allí en la caída. Y el resto yo creo que ha bajado. Pusimos ya el frejón a su lado, por si se aburre. Sí. Claro, está. Bueno, eso es la excusa típica de no hay... Existe, bueno, en Europa en general, que fue parte de una red de mujeres de la industria de la música que se llama Key Change, bueno, esto, ahí dentro. Está muy bien, intentan, bueno, va poco a poco con financiamiento de Europa. Así que me digo, bueno, hay un poco de esperanza. Las tipas estas son encantadoras y fan o que puedan, que al final no son tantos cartos para juntar. ¿O qué pasa? Que juntan artistas y mujeres del ámbito de la industria, que no son directamente en el escenario, pero manager, coach, bueno, todo que gira alrededor de la música. En muchos países de Europa, incluido Canadá también. No, intentó juntarnos varias veces en los dos últimos años, que no fue tan fácil porque el COVID, y ayudaronnos dándonos una beca para ir a festivales profesionales, de salones profesionales, para poder tener la suerte de hacer contactos, ao, como se puede, al mismo título que los hombres que fan colegas allí. Bueno, al final de estos dos años estoy muy contenta de esta red, aunque bueno, va muy poco a poco, intentan hacer firmar compromisos de festivales para que tengan 50% de mujeres en el cartel. Consiguieron 500 festivales que se comprometen a tener 50% de mujeres. Bueno, va poco a poco, pero me da mucha esperanza, aunque muy lento todo eso. Me daron una beca mayor a mí porque tenía una nena para poder traer a alguien para cuidarla, en plan, ¡buah! Bon, una reunión profesional, no tenía derecho de llevar o colega Iago, que me fai de manager, tenía derecho de llevar a miña filla e o pai a esta época, que estábamos juntos, pero estamos separados. Bueno, eso entonces, es más interesante, eso, cuenta. Bueno, ahora ya tengo un nuevo mozo. Farben. No, ya está. Entonces, eso, apoyaban más o feito de poder traer a miña familia, que o rollo de manager entre chicos que en teoría debería ser él que va a hacer los contactos, son de decoración. Era todo lo contrario. Ayuntanza entre nosotras, pues flipé. Era obradoiros para aprendernos muchas nociones, eran muchísimas informaciones, pero al final, no fondo, la idea que querían transmitirnos es darnos más confianza. Bueno, primero, conocernos entre nosotras, porque hay chicas en Polonia, en Estonia, que mueven cosas súper chulas, en países que ni saben dónde están, bueno, sí, ahora sí. Pero entonces, chicas increíbles, haciendo redes, conociéndonos de una forma que no parece tan profesional, porque no tenemos esta sensación de tener que vendernos como es en salón profesional típico, en plan... Son nunca fago una electrónica muy original, etc. No, faras las tuas merdas, es así que fas contacto. Eso, ¿cómo creo que se pasa entre los chicos? Falan, se fan colegis, como normal, es afectivo. Entonces, dime cuenta que ahora creo que voy a ir a conectar y a hacer, a intentar, bueno, que a mi carrera quiero enfocar y trabajar con mujeres, simplemente. O sea, me llegó, ya está.
Yo no trabajo con mujeres, es mucho más sincero, mucho más sincero. Me van a apoyar, está guay, van a incluirme, van a escoitarme cuando digo que estoy jodida de no hacer la música de mi cara, porque hay otras negras también que tienen el mismo problema. Bueno, está guay, está muy bien. Entonces hay esperanza. Bueno, ainda hay una mierda, pero va y ven. hay ideas. Muy bien. ¿Alguien quiere hacer alguna pregunta sobre el rollo de presencia de mujeres, festis? No. Vale, no vos pongo incómodos. Claro. Bueno, estános haciendo una pregunta aquí o que está grabando de Z Música. Dani. Recapitulo a pregunta para que quede registrada. Dani, di que fai 20 anos realmente cando se programaban cartaces ni tan siquiera se facían as preguntas aos programadores de oye, pero hai que meter un grupo de mulleres, como mínimo. Que vos parece a pregunta esta en cuestión? El o di de unha forma que cree que realmente é mellor porque antiguamente non se facían estas preguntas. ¿Credes que eso é unha denota melloría ou non? Bueno, sí. Ai, ai, Marichu, ai, que... No, a ver, obviamente, en un estado en el que nuestras abuelas no han podido votar, no han podido conducir, no, o sea, quiero decir, estamos en un camino hacia la normalización. A mí me parece que va todo, yo lo siento todo como muy lento. Obviamente, sí, es positivo que una persona diga, wow, es que solamente estamos contratando a tíos, ¿no? Pero eso debería ser mucho más fluido. Y yo creo que llevamos ya mucho tiempo y estamos muy cansadas de que sea una cosa tan artificial, ¿no? De decir, ay, tengo que meter un grupo de tías. No es que yo escuche tías, no es que yo escuche músicas, ¿no? Y que me flipen, ¿no? Porque ¿cuántos tíos tienen mujeres referentes? Poquísimos. Todos los referentes son hombres y luego, bueno, ven tías a tocar, ¿no? Entonces, yo creo que la sensación un poco es que estamos cansadas, ¿no? Que eso debería ser más fluido. No tienes que decir, buah, tengo que meter a una persona que tenga diversidad funcional, a otra que tenga tal. No, joder, ten referentes que sean diversos, ¿no? Y todo eso irá mucho más fluido. Sí, eso es lo que molaría. Es lo que molaría, pero me queixaba bastante por ser invitada por ser mujer. O también tuve un festival de mujeres negras también. Pero... O feito é que si miro todas as miñas fechas, si quito todas as fechas que me contratan por ser muller, si as quito, pois teño moi pocas fechas. E non sei se é por la culpa desto ou si simplemente non estaría contratada nunca. Entonces non sei moi ben que pensar, pero de veces cando me digo, ah, gracias a eso, as subvencións do 8M. A ver, eu coincido, é unha sensación como agridoce, porque é a sensación de dicir, joder, están che collendo porque teñen que coller mulleres para cubrir a cota ou para non ser excluintes. Entón, iso é, cabréate un pouco, pero por outro lado, se ves a realidad, ves que hai que facelo, porque hai que dar esa visibilidade, repito de antes, educativamente. As nenas teñen que ver que as mulleres están aí. E se os homes programadores, que en xeral son homes, sí, non teñen referentes mulleres, pois polo menos que empecen a escoitar as que programan. Non escoitan, non escoitan, pero que miren os followers das chicas. Pero non sei, a analogía que se me ocurre é o que dicía antes, a normalización do galego e tal. Pois, para que a xente o fale, hai no que normalizar o principio de xeito prefabricado. Pois isto é parecido. É agridoce porque che da rabia e porque eu teño gañado concursos pensando, bueno,
deronme o premio porque un chico é unha chica, sabes, ese tipo de cousas. E nunca estás segura de, para ver, eu valgo ou estánme contratando porque son unha muller e medio valgo, pero, ¿sí? O que dicías tú, se tacho as datas que teño, quitando as que penso que me contratan por ser muller, pois quedan poucas. Viva loito M. Despois, por outro lado, sí que moitos deses contratos son porque é xente comprometida coa causa, e que sí que teñen referentes femeninos, e que sí que saben o que faz, o valoran e tal. Pero bueno, non quita que programan exclusivamente mulleres ou meiran de parte de mulleres por un tema ideolóxico e de loita. Creo que é a miña visión. Vamos. Respondido, Dani. Sí, sí, sí. Moitas grazas. É unha puntualización. Por que non aproveitamos eso? Porque se é a forma que temos de entrar, pois aproveitade. Porque é así. Vale, están facendo aí unha... Espera, que a dixo polo micro. Están dicindo, e por que non aproveitamos eso? Xa que é unha forma de entrar, por que non entramos por el aro e decimos, ai, sí, soy mujer, contrátame, si no, no cumples la cuota en el cartel. É unha pasada, porque eu cando era xoven non había, ni se te ocurría meter nun pogo, eran todos tíos. En grupos de chicas, bueno, está dicindo que ela na súa época non había grupos de tanto público femenino, que ahora mismo hai moita máis presencia e que realmente ela ve que sí, que as cousas están cambiando. Vou facer... Vai moi lento. Vou facer unha pregunta así en xeral e poder responder sí ou no, que é así máis fácil. Vos credes que realmente fai falta potenciar e dar esa visibilidade que estades dicindo? Viva el 8M? Bueno, sí? Eu creo que sí. Nese sentido de programar, sí. Pois sí, vale. Eu creo. Pero que vamos, se podrían facer as cousas mellor? Sí. Ya, aí estamos aí. Se podía visibilizar na televisión, nas radios, na prensa generalizada, non só nas... Na especializada tal, se podería desde as institucións facer de outra maneira, pero bueno, todo é benvido, eu penso. Moi ben, vamos á seguinte. Son dúas preguntas nunha, tenemos un 2x1 e vamos moi ben de tempo, aínda non levamos unha hora, xa estuveste casi unha horiña aí sentados. Títer frío, Camil, ponte algo. Sí, vou poñer algo. Pero vai poñer algo, corre. Que eu son como aquí, me conocen como la mamá e me encanta ser mamá, totalmente. Pero algo mandona. Directamente fai como si estábamos en Alaska. Sí, un poquinho, sí, sí. bueno, que fai frío. Fai frío, non queda outra. Vale, as dúas preguntas realmente son unha moi cercana a outra. Por qué? Porque falamos da presenza nos medios e os estereotipos de marketing na música. Por que esas dúas preguntas van unidas? Porque realmente o que a mí me interesa saber, e que me expliquen aquí elas, é como se trata a unha muller música dentro dos medios e cales son eses estereotipos de marketing para vender a esa muller nos medios. Quen quere comezar? Bueno, yo antes hemos estado en la presentación de la exposición en el Umaguma de Voces de Ultratumba. Yo he hecho un trabajo de investigación y de recopilación de prensa de todos, bueno, de todo el tiempo que estuvieron en activo, y hoy he hecho una entrevista en directo a tres de las fundadoras originarias de los años 80, a Eva, Marisa Izquierdo y Chus Taboada. Y en todo el tiempo que ellas fueron entrevistadas, nunca nadie las preguntó cómo componían, de qué iban sus letras y cómo era su música. Y eso creo que dice muchísimo. Sí. Y actualmente soy fotógrafa, he hecho un fotolibro, he hecho un trabajo de investigación, y en todas las entrevistas que me han hecho, nadie, y todos han sido periodistas hombres, me ha preguntado absolutamente nada acerca de mi trabajo. Todo ha sido... una banda de tías,
oh, vaya extraterrestres. Oh, una tía visibiliza a otras tías, pero, y vamos, llama mucho la atención, ¿no? Y creo que es una cosa que nos pasa mucho a las mujeres cuando nos entrevistan, que, ¿qué tal la maternidad? ¿Cómo lo haces para ir a los conciertos? ¿Cómo? Bueno, pero pregúntame, ¿no? ¿Cómo hago mi trabajo o demás? Entonces yo en ese sentido, y lo hablaba con Chus estaba muy decepcionada porque pensaba que desde los años 80 hasta el 2022 las cosas habrían cambiado algo, y luego hablas con periodistas y siguen siendo las mismas preguntas y los mismos titulares que en los años 80. Y esto a mí pues me llama mucho la atención y me dice que algo está ahí encasquillado y que no estamos avanzando. Se llama patriarcado, lo tenemos aquí metido todos. Bueno, siguiente. Pues, bueno, venga, sí, va, Camil. Bueno, se me pregunta, sobre todo por el último disco, como el proceso creativo, esto es muy nuevo. Creo que igual es porque estoy cogiendo un pelín más de visibilidad, que estoy adelantando un poco la carrera. Entonces, tengo un tipo de credibilidad, eso. Es muy nuevo. O noté, en plan, ah, ¿vos interesa por qué fichen estas cosas? Aquí vengo, sí, claro. Eso, en teoría. Pero también estoy contenta de decir que es mi vida de Nai Música. Eso no lo quiero esconder, quiero visibilizarlo. Aunque, claro, no debería ser la única pregunta, pero estoy contenta también que se interese a mi condición de Nai, o de mujer, o de negra. Todas estas cosas, o de rural también, bueno, todas estas capas. ¿Qué iba a decir? Pues sí, en las redes, justo, tengo un tipo de angustia de las redes, de marketing, es súper complicado, ¿eh? No sé si son, porque son muy noventera, pero muy imagen. Entonces, ¿quién dice imagen de mujer? Pues, mejor imagen de mujer en bañador, que, ¿sabes? Para que le da el clic. Y que o veo también en noviñas, que fan cosas interesantes de un punto de vista feminista y tal, van a estar un poco obligada a desnudarse, que está guay, que no, pero para decir un poema que no tenga nada que decir, que ver con castetas, digo, está bien de un lado, decir su cuerpo, está bien y tal, pero de vez en cuando para un poema sobre a su abuela. Entonces, ¿sabes? Es muy Instagram eso. Tienes que tener una imagen que va a llamar la atención. Después igual va a dar al clic a persona y después puedes hablar de tu abuela. Es una pena eso, es una pena. Ya lo siento que no me estoy poniendo bastante a mi cara, cuando veo que quieren, me dicen a gente que tuve una mujer de comunicación y a primera una tipa que me ayudó, primera cosa que dijo, ah, eres guapa, tienes que utilizarlo. Bueno, pero hago música. Vale, pues entonces voy a coger más fotos de mi cara cuando normalmente yo no quiero ver, me da igual la mi cara, no tengo problema que a mi cara o que a mis tetas, pero no es a propósito. Entonces eso de veces cuando me digo, jo, estoy preguntando, como una alienación en mi cabeza, porque como no tengo problema que a mi apariencia, pero me da igual, entonces dejo a gente utilizar mucho la imagen más que quiero. Y cuando los meus referentes hombres van a poner una foto súper chula, psicodélica, ya llega. O ni sabes qué pinta tienen, qué cara tienen. Pues sí, tengo que mostrar a mi cara, y ainda mejor si son guapa. Bon. Sí, bo, sí. Bueno. Te cagas. Muy bien. Venga, va. A ver. Uno tema de presenza de prensa, era nos medios ou tal. Sí, os estereotipos pero, sí, de xénero dentro dos medios e como se ven. Recoñezo que sobre todo últimamente cando me fan unha entrevista sí que me preguntan por que queres dicir con estes temas ou proceso creativo ou como traballas ou tal, pero sobre todo medios menos máis independientes. Despois, en xeral, cando son medios máis, que tampouco é unha cousa, o sea, non salgo en El País ni nada de eso, ¿no? Pero, pois sempre hai preguntas, por exemplo, sempre hai preguntas como é traballar con Nacho Vegas, porque como fixe unha colaboración con él, e queren saber cousas del. Cando pois, traballe con él, non son a súa, o sea, ou pregúntame polo meu productor, en nunha ocasión
eu teño o meu irmán, pintor, bastante recoñecido aquí, e me preguntaron, a meirande parte da entrevista versou sobre eso. Eu estaba sacando unha nova canción, e era unha entrevista na radio, nunha radio daqui, da Coruña, bueno, e tu hermano, tal, e non te ayudan, tal, como aprovechas? Que bueno, pues, no momento, despois, claro, sabes, como enfadadísima, pero no momento salvas a entrevista e falas diso, e dis, pero isto que... O sea, xa, acabo de sacar un single, estáme preguntando polo traballo do meu irmán. Jová, fuerte. Que además non ten que ver, se ainda fose músico, sabes, non sei, eu se fixéramos algo... Ah, pero bueno. Ti non estabas na música porque eras a irmá de teu irmán. Teñen medito, como te ayuda, Hombre, claro. Pois alguna vez fixemos algunha cousa xuntas, porque somos irmáns. Eu non sabía que tiña un irmán pintor, moi mal. Pois a xente que o sabe sempre o saca. Bueno, e despois o tema do marketing, sí que coincido, o sea, penso un pouco como dicía Camil, o tema das redes, unha voracidade, todo imaxe, e por suposto, o que está xeralmente asociado coa imaxe dunha muller, é algo relacionado coa súa sexualidade ou con atracción, mostrar, de feito, isto é algo un dos motivos que me mantiveron alonxada da música durante a miña adolescencia, xuventude inicial e tal, porque eu non me consideraba, eu vía que as mulleres que estaban aí, pues, Madonna, Kylie Minogue, o sea, todo mulleres aínda que empoderadas ou aparentemente empoderadas, con forza, con moitísimo talento, sempre enseñando cacha, sempre con bailes de tal, que non é que queira criticar iso, pareceme fenomenal que faga cada unha o que queira ou que exprese o seu arte como queira, pero como se só houvese iso. Entón eu non me identificaba con iso para nada, non tiña un corpo do que chaman normativo, nin tírache para atrás, é algo que che di. Como vedes, a mí preocupame moitísimo o tema educativo, entón é algo que che di, este non é o teu sitio. Jová, témonos que preocupar un pouco de a ver que mensaxes estamos mandando ás nenas, porque eles salen vestidos como queren. E agora penso que cada vez máis moitas mulleres aparecen sen ser ese estereotipo, pero aínda hai moito diso, e cando teñen, cando lo petan, por decirlo así, sempre soe ser. Que xa digo que non me parece mal, pero... Falta diversidade. Sí. O final é un pouco... Vale, ti estás aí, pero para que che miremos nos. O sea, sempre tengo como unha mirada masculina. Que rollo. Non sei, é a miña visión. Gracias. Nia. Bueno, pues eu en relación aos medios, eu hai moitos anos xa que reneguei a informarme polos medios de masas de mulleres referentes, a verdade, ou de mulleres que estiveran en relación coa música. Bendita contrainformación, bendita, por exemplo, iniciativas como a do Utercine, vou aproveitar aquí para botar el clickbait a Marichu, porque gracias a que existen este tipo de iniciativas podemos descubrir un montón de mulleres agochadas e invisibilizadas que sí que tiveron traballo, porque mulleres hai e moitas, e están facendo un montón de cousas e ás veces simplemente nin sequera quixeran dar a cara. Así que pola parte da presencia nos medios estou totalmente de acordo con cada unha de vos, do que os puxéchedes. E en relación aos clichés ou estereotipos que existen, o certo é que, ademais agora eu estaba pensando na primeira vez que vin a unha muller gorda, porque claro, esa é outra cuestión, non? Eu, claro, fun cambiando e agora xa son gorda cliché, gorda, non? Pero cando eras rapaza e eras gorda, porque ser gorda antes era diferente a ser gorda agora, non sei se sodes conscientes, penso foi o meu penso nas imaxes ou nas series de televisión cando vías físico-química e vías a unha persoa gorda e non sei que tiña 3 kilos pasaba o IMC, non sei se me estou expresando, non? Pero eso era o que me refería, e a primeira vez que vin por exemplo, a vez dito, ¿no? De gossip, quedeime en plan, oh, Dios mío, que es esto? Que estou vendo? E claro, ese son o tipo de diversidade que eu boto en falta, ¿no? Ademais, é como, jova, non... É dicir, eses aspectos de diversidade non os vin ata moitas cuestións. E eu tamén vexo que moitas bandas
que tampouco é por botar desculpa, porque, jová, son mulleres e xa bastante discriminación teñen en riba e non é cuestión de tal. Pero sí que é certo que en momentos cando se fala, sí, body positive, venga, pero que gorda estoy, como, pero me cago la leche, pero por favor, e visibilizade a, joder, a persoas migrantes, a persoas con diversidade funcional, que las hai, os lo juro, eso, debe de ser que detrás dunha, que diante dunha cámara, unha persoa negra ou unha persoa gorda quedan mal. Entón, bueno, este é o clickbait, a historia de sempre, non? Pois, sí, así é. Eu, dende logo, bendita contrainformación, porque gracias a ela, pois, puiden ver moitísimas das cousas. E, bueno, no caso de The Gossip, tamén dou gracias a que MTV dixo, venga, ui, tiene filón, tiene muchísima repercusión en YouTube, vamos a poner su videoclip en prime time. E o mellor, pois, aí tamén foi a cuestión, non? Que, ao final, as persoas tamén temos, somos axentes de cambio e no fondo tamén ca cuestión das redes, a idea de compartir, de facer democrático o coñecemento tamén eu penso que é algo bon, non? En este caso sí que estamos dando bastante que falar na cuestión de subvertir as audiencias, de darlle tamén pois visibilidade a cuestións que non teñen, porque me gusta tamén pensar que o mundo se pode cambiar, vamos. Sí, sí, esperemos, porque que sí. Estamos aquí, claro. Efectivamente. Alguna pregunta? Non. Sí, non, moi ben. Sí, dixestes algún que sí, pero bueno. Vamos a facer unha das miñas preguntas favoritas, ya chegou o momento, que se chama maternidade. Maternidade e música. Aquí hai que decir que son nai de dúas fillas, de 8 e 10 anos, Camil nai dunha nena de 6 anos, e Mariaje, que me lo sé, o pasa que a veces se me vai, pero bueno. Ten un de 15 e outro de 5. Cuidado, hai a diferencia. Sí, vale, pois comenzamos e vamos a comenzar con las no madres. Fíjate, ala, Marichu, tocouche. E dentro do que a maternidade e a música, bueno, yo... permisos, conciliación ou simplemente como vestí. Yo puedo hablar de cuidados. O de cuidados. De lo que me toca a mí. Y el hecho de que la vida que yo he decidido significa no tener familia. Y eso, lo tengo clarísimo. Yo me paso el día viajando, yendo de un lado para otro, y eso hace que tengas que ser una persona independiente, que renuncies a todo lo que otras personas pues, pueden tener, que es crear un hogar y... Y bueno, pues crear un ambiente familiar. Yo es una cosa que tengo clarísima y es un sacrificio que escojo hacer porque es la vida que quiero hacer y no quiero hacer lo que hizo mi abuela, ¿no? Entonces, no sé, de temas de maternidad no puedo hablar porque no voy a ser madre. Sí que alrededor tengo muchas amigas que con bandas han sido madres. Y ellas se han quedado en casa mientras sus parejas, que también son músicos, se han ido de gira y siguen yéndose de gira. Y eso es algo que a mí me duele mucho. Como yo, a la edad que tengo, ya no puedo hacer bandas con mis amigas porque todas van por la tercera crianza. Y es algo que Nia lo sabe, porque lo comentábamos el otro día, que a mí me duele mucho estar en esta edad en la que a mí ya se me va a pasar el arroz y me quedo sin familia. Y toda la gente a mi alrededor tiene unos núcleos familiares muy tradicionales y yo digo, ¿qué está pasando en el punk cuando éramos tan revolucionarias y al final solamente estamos procreando familias que son más tradicionales que las propias tradicionales, ¿no? Como hombre, mujer, ¿sabes? Crianza, animal doméstico. No sé, es una cosa que me raya muchísimo la cabeza y últimamente estoy muy dolida con el tema. Porque quiero hacer cosas y no puedo hacerlas porque todo el mundo tiene como un núcleo muy cerrado. Y bueno, que no sé, que molaba como hacer la vida más comunitaria, ¿no? Y que los cuidados estuvieran más repartidos y que pudiésemos seguir haciendo cosas y que eso no significase sacrificarte y no tener familia, ¿no? No sé. Muy bien. Venga, Nia.
Bueno, eu teño que empezar botando a miña bomba sociológica, como sempre. É dicir, sempre hai que soltar algo de sociología. E en este caso é para relacionálo ca maternidade, non? En como o modo de enfocar o estudio da música en xeral, había unha terminoloxía que hoxendía comeza a estar caduca, entre comillas, que era a denominación de cultura xuvenís. Por que digo que está caduca? Porque hoxendía non se considera como tal, non? Pero sí que é certo que parte da música ou parte da vivencia da música sí que se fai en determinados períodos, non? E en algún son dun modo moi, moi efusivo e moi obvio, e a partir de determinado, é como que seguimos un ciclo, e que a determinada idade, homes e mulleres, paramos de facer cuestións. Alguns dos homes siguen por ocio, como diversión, como divertimento, pero na parte das mulleres, por conciliación e por roles, habitualmente son as que se asignan. Entón, eu tamén penso que a propia idea esta de como vivenciamos a música, de como se vivencia, que hoxendía digo que está quedando obsoleto, porque incluso se está falando de aging cultures, en vez de bueno, es decir, das culturas que vamos envellecendo, e estou pensando sobre todo na idea do punk, na idea do metal, destas, é dicir, non estou pensando no trap, precisamente, ¿no? Pero eu penso que sí, que é algo a ter en conta, sobre todo por a que edade se vivencian estas cuestións, ¿no? E en relación á conciliación, pues seguramente as nais saiban moito máis que a min, e ao mellor eu aquí en estes casos non teño moito que aportar, máis alá de que, obviamente, calquera carga familiar, e digo xa carga familiar, vai a ter un lastre nos roles de xénero. E se obviamente non somos as persoas que vivimos a nosa maternidade, decidimos a nosa maternidade, pois seguramente veña isto derivado a que acabemos deixando pois cousas que ao mellor consideramos menos importante. Porque o sacrificio, ao fin e ao cabo, parece que é un sinónimo de maternidade. Uh-huh. E en este caso, pois, ás veces das cousas que máis te gustan, que é estar enriba dun escenario. Eu creo que é algo moi complicado. Non hai, xa se ve, a conciliación, os permisos, é complicadísimo. Incluso estar embarazado nun escenario. Por exemplo, estábamos falando antes de Baboon Show. Eu creo que foi casi a Cecil embarazada de 9 meses, en plan, a punto de romper, facendo piruetas no escenario, que eso sería xente botando as mans á cabeza. Pero tamén é eso, non? O propio efeito de ese corpo embarazado, rarísimo, aí enriba do escenario, que cousa tan peculiar, unha mujer embarazada. Claro, se estará ben da cabeza. Claro, e esas cuestións tamén son as que impactan, non? E o raro é que, por exemplo, Cecil concilie ou se leven a chavalada, que fai a xente cando en nai? Pois agora, é mellor que nos contesten elas, mellor que a mí, contestarán, pero, dende logo, é unha ardua tarefa, porque a maior é eso, das discriminacións que podes sufrir por ser muller, non me imagino con outras cargas familiares. Ala, madres, vamos allá. A ver, eu, no meu caso, recoñezo que sou un pouco rara avis neste sentido, porque a miña parella encárgase sempre, apóiame 100%, e se teño un concierto, pois ocúpase do seu fillo como 50% do como se era o seu fillo. Parece que seu fillo e todo, ¿verdad? Os pais tamén coidan, sei que. Sí. A miña parella coida, sí, e tanto como a min ou máis. Pero sí que vexo que non hai, o que dicía Marichu, non hai nais, non hai moitas nais na escena. Claro, eu comecei ese ciclo do que fala Nia, comecei non na idade. O que tiña que ter, en teoría, comezado con 16, 17, 18 anos, comecei no con 34, 35, 36. Entón véxome nun mundo no que o resto de xente non ten fillos, ten 10 ou 15 anos menos que a min. Entón é un pouco, pero sí que vexo que na miña idade non. Os homes que quedan, se non viven diso, fano por hobby, e as mulleres deixan. O que sí que teño que comentar é, no que noto unha dificultade, é no tema de relacionarse, facer contactos, que neste mundo é superimportante. Coñecer outros artistas, facer, pois establecer, non alianzas, pero relacións, é superimportante. Non é mandas o currículum e tal, non, é relacionarse. Sí. Na meirande parte dos casos é pola noite, nos concertos, nas salas. E claro, eu sí, cando teño un concerto, non hai problema, teño un concerto en Xixón, vou, teño un concerto, non hai problema, pero non saio todas as noites, nin saio esa noite que teño un concerto.
Entón, aí sí que vexo que pasan cousas e que eu non me entero, que non chego, que non coñezo, porque estou na miña casa cos meus fillos. Aí sí que vexo que hai un... Bueno, sí, sí, brecha ben grande. Sí. Sí. Eu tampouco vou de rayas como todos os outros. Moi mal. Tamén. No, xa ves, que... O moi bien, eu diría xa. Sí, claro. Así podemos seguir facendo música despois dos 30 anos. E que eu tamén decidín facer música cando me quede embarazada. Así que pensei completamente o contrario. Me dixen, jo, hai alguén... Agora a cosa seria comeza, teño que... Hai alguén que vai contar conmigo. Entón teño que ensaiar algo guai da vida. O pensei tal cual. Entón, agora teño que facer exactamente o que quería facer, loitar por eso, porque teña moitísimas ganas de ensaiar a alguén que se pode facer, que se pode loitar para algo que gusta, que che gusta. Entón, si, o pensei completamente o contrario, sin pensar en todas as dificultades que iba a ter despois. Eso, son as decisións radical de facer un neno. Eso me lo siento igual, ¿eh? de sufrir, de ver a as compañeiras quedándose a casa e todas estas reflexións de pero non vas dar o peito frente ao promotor. Sí. Sí, sabes como as colegas de as miñas colegas de París, hai moitas que non queren facer nenos porque queren elixir a carreira. Claro. Ou lo encontran cando me ven, encontran no en plan non sei se si é pervertido, non sei que pensan na súa cabeza cando estou co peito ca filla. En plan, non é nada profesional, está moi mal e tal. Que en Francia o ven, pero cutre. Tuve miradas asesinas en Francia. Entón, me sentía moito máis cómoda en España, en xeral. Iso está guai, porque sempre os españoles pensan que os franceses son fantásticos, mellores, e axudas sociais, e Macron, tosa. No. No. Hai cousas guais ali, hai cousas guais aquí. Que hai moitas cousas que tratar no tema da maternidade. E é eso, como o vexo ao final como unha loita, eso de querer mostrar que quero levar a miña filla. Non quero, porque teño unha filla, pois xa teño que quedarme a casa e deixar a música. Quero levarla, quero mostrarlle a ela o que é a vida, o que é a música, o que é a cultura. Estou moi contenta de facer eso. E quero mostrar tamén a xente que... Tomos todos, ao final, a maioría da xente fai fillos. E que non podemos impedir facer aquí fillos. Aquí estamos todos por eso, eh? Sí. Non? E que creo que... Está ben de non querer facer fillos, entendo perfectamente, pero é que moitas veces sai. É moi fácil facer un... Fan parte de nós completamente. Entón, ela vive conmigo. Entón, vou facer un concerto, está aquí. É así. Vai xogar, estou cantando e vai xogar. O ya os temas que fago sobre ela, pero é así, fai parte da miña vida. que quere? Xa non sei. Porque é moi amplio. Tamén muy esta amplio. Imaxe de ser nai da industria de música, de comezar un pouco máis tarde, frente de todas as noviñas de 20 anos, e ti vas no salón profesional ca túa filla, e xa pareces como caduca. Sabes? Xa tes unha idade, xa non se veía, pero sí, son máis maior que parezco. Así. Non, sí, outra capa máis tamén de querer sempre que a muller sexa este estereotipo sex symbol, sex symbol de, que parece pero sempre si 12 anos. Pecho, si sacas un peito, No, é para dar comida a un bebé. Non, é para ser tocado. No. No está. Bueno, non me lembro, quería dicir máis, pero xa non sei. Bueno, algunha pregunta? Públicamente, si os públicos están dispuestos a pagar, por qué, en las salas, de un poco esa configuración, porque yo creo que esto también tiene un impacto, ¿no?, de género, un impacto, digamos, ¿no?, de ahora de, bueno, pues, acudir, ¿verdad? Y para mí,
segunda cuestión son os horarios. Es decir, ¿no? Como se programa aquí a unhas determinadas horas para un determinado público para que ese concerto acabe ás 3 da mañá? E como se programa en ese sentido de unha maneira distinta en Europa, por exemplo, ¿no? Vale, vou reformular a pregunta ao micro, parece-te? Vale, estamos preguntando sobre os horarios de concertos en xeral. Como son os horarios que se programan aquí en España e no resto de Europa? Por unha parte, aquí en España, pues como que tendemos moito a alongalo. Ahora en pandemia, no, eu estou super contenta. Ya me pongo feliz, por Dios, seguida así. Na, mentras que no resto de Europa normalmente pues programan a unhos horarios, pódese decir, máis compatibles con todo tipo de vida. Alguna que queira contestar? Bueno, hilando con esto, yo creo que tiene mucho que ver con el tipo de ocio del Estado español. Quiero decir, un ocio vinculado a la noche, al alcohol y, bueno, yo por ejemplo... Y al consumo de estupefacientes. Sí, bueno. Sí. Entonces, bueno, yo por ejemplo en abril viajo a Barcelona, al MDA, que bueno, es un colectivo que trata de generar espacios de punk en horario de tarde, en horario en el que cualquier persona pueda asistir y estén liberados de alcohol. Entonces un ocio saludable, un ocio de música que no esté ligado a pues eso, el consumo de drogas. Creo que eso, bueno, también lo hemos vivido ahora con la manifestación del 8M en Coruña a las 8 de la tarde, cuando, claro, muchas de las que son madres tienen que estar acostando a sus crianzas y demás, ¿no? Entonces, creo que debería partir de un replanteamiento de cómo vivimos el ocio y cómo queremos, ¿no?, plantearlo. A mí, por ejemplo, me encanta acostarme a las 10 de la noche, entonces me pierdo muchísimos conciertos porque no me gusta... me encanta madrugar, soy una persona muy rara y me encanta estar... Me encanta madrugar. Me encanta estar de pie a las 6 de la mañana, entonces todo el ocio está configurado alrededor de las altas horas de madrugada. Y eso también, pues eso, imposibilita que otras personas bueno, determinados colectivos, pero también personas con trabajos de nocturnos o tal, no puedan acceder al ocio. Entonces, no sé qué pensáis... Contestada, unha máis. Logo tamén estaba ahora pensando, por botarlle unha flor ao Resu, ¿no?, que estaba pensando xusto na figura que teñen de Kanguraxe, que teñen Resu Kids, que, bueno, no fondo é unha maneira de que o capitalismo absorba un servicio moi caro, ao que, ademais, pode pagar persoas con determinado standing, porque o Resurrección xa de partida é caro, ¿no? Pero neste caso xa penso na música como asistente e persoa que asiste ao público, ¿no? E eu penso que foi unha maneira de captar indirectamente mulleres. E, sobre todo, polo feito de que así podes levar a crianzas, podes estar durante unhas horas despreocupada e despois é certo que as vivencias dos headliners, ¿no?, sempre van a ser nocturnas, precisamente polo que estábamos falando, de que todo sigue co ocio nocturno, co consumo de alcohol, obviamente, non entendemos outro modo tampouco de disfrutar da música en xeral así, en Galicia e en España, por mayores, exacto, en todas partes, pero sí que me parece que estes pequenos elementos ou pinceladas a mayores de ser, bueno, eso, cuestións as que tamén falan de que tipo de xente está, como está cambiando o consumo da música, en concreto, pues, persoas máis maiores comezan a seguir indo a festivales que principalmente buscaban un target de persoas xóvenes, indicador de que tamén a escena está envellecendo, es decir, non dan puntadas sin fío, vamos a falar claro, pero sí que vexo que é unha cousa que quizáis se fixo con outro elemento secundario, pero sí é certo, e sí é certo que van máis asistentes mulleres, e por cuestións obvias como é a da conciliación, que é unha maneira de decirche, pues mira, chanta aí a chavale, lo que tengas, e estate unhas horas tranquila e xa está, porque isto de igualdade de conciliación xa si non se nos pasa por la cabeza, vamos. Contestada. Sí. Podo dicir algo sobre iso. A ver, sí. A min é que é un tema que me afecta, porque en xeral o meu público ten 40 anos, mayoritariamente feminino, e teñen fillos. Entón, teño un grave problema para que a hora dos meus concertos a xente poida ir. Entón, a ver, hai que reformular, porque tanto para os artistas, ás veces é un problema, como para a xente que quere asistir como público. Sí. Eu iría a
centos de concertos máis dos que vou, pero non podo porque son as 10 da noite, as 11 da noite, festivais que rematan as 4 da mañá. A ver, un día podo pedirlle a miña nai que quede con el, pero non é sempre, non? O sea, tampouco é. Entón, sí que penso que a isto hai que darlle unha volta. Sí. Bueno, sí, eso das colegas do Key Change intentan, bueno, non sei se será máis pos países do norte de Europa, que ou sobre todo os de Suecia, están bastante adelantados para intentar sacar máis fondos para que os eventos teñan un espacio para que podamos estar os cuidadores de nenos, os cuidadores, nangún lugar dentro do festival, que non sexa un lugar onde nos camerinos de solo cervezas e non sei que. Que sexa tamén un lugar onde poden vir os nenos e tamén ata tarde e ser correctamente aloxados e todas estas cousas que, bueno, que non sexa de casa ocupa todo o rato. Que claro. Tamén dormen que a filla en casas ocupas e dormen os nenos. Claro, con menos 2 grados dormen. Pero sí, crear espacios safe place, como dicen, para os nenos, eso. Traballarlo, eso. Había alguén máis por aí, ¿verdad, de Marta? Camil. Camil. Porque hai que levar os vídeos, a ver, os concertos non, pero os productores, facer que as mulleres a esa idade o vexan como unha actividade profesional normal, e non renunciar a eso por ter un fillo, crear unha familia. A familia se pode montar igual, é verdad que costa máis esforzo, pero como a todos, sí. Depende tamén das circunstancias de con quen nas dotes, non? Bueno, básicamente eso e os horarios tamén parecen moi ben. Moi ben. Bueno, vamos a chegar ao final. Os últimos van a ser máis rápidos, vale? Vamos a pedir unha pregunta máis rápida. Porque fai frío, sabedes? Ou eso me poño unha chaqueta, fai moito frío. Eu estou che vendo gorro polar, me estás dando unha envidia que te lo flipas. Sí, sí. Ser feminista sendo muller dentro da música vende. Temos que contestar rápido. Rápido lo chueve. No, hombre, no, hombre, no. Tedes que contestar como vos que irades contestar, pero que bueno, que me vou poñer unha chaqueta e contestar cando que irades. Pues... Empezas ti, Nia, va. Ah, vale, pois pues eu dixen el 8M sí, así para contestar rápido. Eso. Obviamente, ser muller e feminista constantemente ou incluir o enfoque de xénero, no meu caso, por exemplo, eu sei que, por exemplo, divulgo de maneira xeralista, pero eso non quita que, por exemplo, cando queira deseñar a miña metodoloxía, cando vai a falar coas persoas ou cando lles queira preguntar sobre as súas vivencias, en ese caso, tens que ter o enfoque de xénero, non? Eso vende? Obviamente non. Non vai a vender porque, obviamente, nunha sociedade que normalizou e se normalizan moitísimos prexuizos e discriminacións, non vai estar ben visto, non? Que sempre, pois, o mellor lle chames a atención ou critiques algo, pois, o mellor, pois, que en X festival había unha muller e que, independentemente de que, por exemplo, sea en beneficio de non sei quién, jolín, pero vamos a ver, non haberá mulleres para subir aos escenarios e cantar, ou independentemente de eso tampouco, é dicir, non só xa falo de escenarios, tamén pode ser a nivel de visibilizar coidados, a nivel de visibilizar esa outra dimensión na que a meirande parte somos mulleres, é dicir, no feito asistencial de limpar, bueno, en fin, mil movidas. E eso solo se aporta a partir do enfoque de xénero e da perspectiva feminista, ¿no? Intentar tamén ver cuestións máis alá do normalizado. Así que a miña resposta básica é no. E si se ten que vender un feminismo, vai ser un feminismo edulcorado, blandito, que entre a todo o público, girl power, e camisetas de eso, feito por persoas que traballan a 2 euros en India,
e habitualmente mulleres e crianzas, así que, bueno, a mi resposta no, e xa calo. Moi bien, sí me gusta. Bueno, diría que hai un feminismo que vende, hai un, esto, este feminismo super blandiño, o simplemente os feminismos que tenen este nome, pero que simplemente non van estar en contradicción cos clichés patriarcados. Outra vez vou falar de Badguial. Badguial dice que é feminista. Pois ben, porque no seu ámbito sí que vai facer a súa música, vai facer aprender o sexo como ela quere aprender o sexo, pois guai, pero non vai en contra, nunca é o feminismo que vai poner en contra os clichés do patriarcado. Entón, iso está moi aceptado. Agora podemos falar de feminismo guai, que vende ben, iso vende ben como feminismo. Aunque hai algúns igual que non o ven, bueno, iso... pero o feminismo con diversidade, con inclusión, no, eso no, claro, pa qué? Ata que faga vistas en YouTube, no, non vende. Sí, a ver, está claro que nunca vas a ver una portada con una tía música gorda, peluda, trans, no binaria. Claro. Entonces, está claro que queda mucho camino todavía por recorrer y que realmente los feminismos sean diversos, ¿no? Y que tengan toda esa riqueza, que da toda esa pluralidad que está en la sociedad, pero que luego solamente se muestra en una tía cis, blanca, guapa, delgada, ¿no? Pero bueno, estamos en ello. Sí, penso máis ou menos iso, que en principio non, pero a cousa vai mellorando. Penso que a cousa vai mellorando. Pero eso, feminismo edulcorado é o que vende. Sí que penso que hai unha necesidade e que hai un público que está aí esperando músicas que fagan, que teñan propostas honestas feministas, que nas súas letras falen de tal, pero non é tan fácil chegar a eso. O sea, chegar a ese público non é tan fácil. E unha vez que ti... bueno, recordo neste curso sobre a industria musical no que coñecín a Marichu, nunha tutoría de marketing, unha titora, ademais neste caso era muller, recomendoume que cambiase a cor do meu logotipo, que é morada, tengo color morado, porque precisamente se identifica con feminismos. Sí, tédelo aí. É unha bandeira grande, violeta lila. E sentoume fatal, porque exactamente ese consello dunha profesional do marketing ven a ilustrar perfectamente todo isto. Non te cases con nadie porque os ismos en xeral non venden. O feminismo non vende. Estaste reducindo tal, estaste poñendo... aínda estamos aí, pero sí penso que vai cambiando o panorama. Sí, o marketing, sí. Dixome un que está na industria da música e que sabe bastante ben de como sair do estatuto emerxente, que me decía, bueno, tens que facer unha polémica. Entonces, pues, me decía, sí, eso, tens que facer unha polémica. Mira, Nati, pero... Nati Peruso, que non os conozco. Se a filla non me o trae a casa, non sei como se chaman esta xente. Enténdete. Este non sei que follaron nunha... Fa, follaron, non follaron, pero fan moi sexy nunha igrexa. Tens que facer cousas así, e sobre todo non política. Bueno, pois, que fago? Se non é político. Non teño nada que dicir. Non teño polémica lista. Bueno, pues chegamos ao final. Credes algunha preguntiña? A ver, veña. Interesante. A que acaba de preguntar si realmente creemos que o feminismo... Bueno, a sociedade parece que vai máis lenta, que vai indo hacia atrás, en vez de ir hacia adiante. Para algunhas cousas diría que sí, hai cousas que van para atrás. Seguimos nun mundo que vai máis e máis por a pornocracia a tope.
onde as mulleres non estaban representadas, pero estou moi contenta da nova xeración que visibiliza moitísima máis que se pregunta moitísimo máis sobre o xénero en sí, non só sobre o feminismo. Estou super contenta de ver rapaces de 14, 15 años no rural perdido transxénero, e que nos anos 80, 90 nin teníamos unha palabra para iso. Estou moi admirativa que se preguntan realmente e que van a actuar realmente para botar a merda a todo este concepto de xénero en cual me criei. Entón, hai cousas que están ben. Igual, se poñe máis complexa a pregunta do feminismo. Temos que incluir máis cousas. Non era simplemente intentar igualdade entre homens e mulleres, sino que temos que incluir tamén os trans, os non binarios, os negros, asiáticos, e todo que ao final non están escoitados. Porque o feminismo agora, dos anos 80 ou 90, é moi blanco tamén. Se volve máis diverso. A ver, non sei. Respondida? Sí. Moi ben, pois vou a facer ao final a miña pequena aclaración de sobre todas estas preguntas que ton aí facendo as miñas borróns. Vamos a chamarlle así, pero eu enténdome. Sobre a diferencia de trato, Camil fixo unha cousa que a mí me fixo moita gracia, que é o de chamarse cona con patas. Considero que sí, que moitas veces nos sentimos así cando estamos diante de algúns promotores. A suidade que remarcan as compañeiras, de moitas veces verse soas en un mundo masculinizado, tanto a nivel técnico como a nivel de compañeiros de banda, porque hai moitas mulleres que fan música e que están en tocando instrumentos, en conservatorio, pero despois resulta que hai poucas a hora de velos nos concertos. É moi curioso, non? Ese, donde quedaron? Estaban aí, de pronto, miras para atrás, xa non están, non? Pois esa soidade que fai que moitas veces o técnico non che faga caso, que lle fale a persoa que teñas ao lado pensando que ti, aínda que sexas artista, realmente non eres a importante, senón que é importante o home que está ao lado, non? Iso recorda un pouco o que se fala moitas veces da sociedade, non? De que as mulleres non somos preguntadas pola comida ou pola bebida en algúns países, non? Senón que preguntan o home, marido, irmán ou pai. Moitas veces se nos infantiliza as mulleres dentro do que esa diferencia de trato, mentras que somos as que estamos observando todo o rato unha gran maioría de amizade masculina na que nos non nos deixan entrar nesa amizade, nos non somos as que vamos a facer esos contactos nin nos van a falar de igual forma porque somos mulleres. Despois o caché que, como vedes, pois aquí hai unha gran unión dicindo que o caché estamos moi mal pagados realmente o que somos a xente artista. Por que non o chego a cobrar? Serei boa ou mala profesional ou é por o meu xénero? Despois, os cartaces dos concertos, pois aquí presenza escasa, os iconos máis importantes son pop, son mulleres moi vistas desde a visión masculina, moi hetero. Volven a reincidir as minhas compañeiras en que casi todos os cartaces que hai ahora mismo en Galiza e no Estado español, menos do 50%, incluso podríamos aventurar 20-30%, están feitos por mulleres moitas veces postas ali por encher unha serie de cupo que realmente nunca nos convence como unha forma de igualdad. Nós non somos un cupo, somos artistas. O que queremos é estar representadas para que as persoas que estén no público coñezan o noso arte e non vexan só unha cona con patas, que me gustou moito a definición. Somos algo máis,
tocamos a batería, tocamos o baixo, tocamos a guitarra, tocamos violonchelo e cantamos, e non por eso temos que vendernos como un xénero, senón como un artista, e iso é o que nos gustaría que nos vexan, pero ou nos poñen en sesións vermú, ou nos poñen en zonas apartadas, en escenarios aparte, ou nos poñen en festivales feministas donde vas a ir e vas a ver exclusivamente mulleres, pero resulta que tamén te estás apartando do que é o resto do circuito, non? En xeral, o que opinamos todas é que non está nada ben. E despois, unha das cousas que falamos, esas dúas preguntas xuntas, a presenza nos medios, dentro do que, como non se nos vende as mulleres dentro do marketing, pois vedes pouco cambio, eu polo menos o que escoitei delas é que había moi pouco cambio, que está todo moi estereotipado, que se vende moito corpo, moito maquillaxe, moito cu, moita cara bonita en redes, e, sin embargo, os corpos hetero, fora do que sería normativo, quedan fora. As persoas gordas, as persoas que teñen, pois, non son, o mellor, nin ben, nin o escoitan ben, nin teñen boa movilidade, quedan fora de iso, é como, perdón, é que podes chegar a ser exitoso ou exitosa e ser unha persoa que non cumpla o que se supón que ten que ser o máximo nesta sociedade, que é bello, perfecto e maravilloso. E no caso das mulleres parece que aínda máis normativo ten que ser para poder venderte máis. E por último, a maternidade. Bueno, por último non, a penúltima era a maternidade. As maternidades das nais e das non nais, non? O que me gustou desta mesa é que hai un pouco de todo e, como vedes, estamos todos aquí un pouquiño representados en todos os estilos. As non nais realmente creo que pensan o mismo que as que somos nais, que o rol de coidados está moi ligado ao sacrificio e o rol de coidados fai que moitas veces as mulleres, cando chegamos a ser mamás, desaparezcamos da escena porque nos dedicamos a coidalo, sexa por horarios, como ben estuveron preguntando antes, ou sexa porque simplemente non podemos compatibilizalo, porque non podemos pagar unha persona que nos quede, e o mellor se non temos unha parexa ou unha familia detrás, un soporte detrás que nos coide as crianzas, pois non podemos facerlos partícipes da nosa vida, porque isto que sale tanto na televisión de el día del trabajo con tu madre ou con tu padre, non? Pois ojalá que puidera ser así, de que eu puidera sacar as miñas fillas a un concerto a unhos horarios medianamente decentes e que a nadie lles puidera parecer mal porque eu son unha muller e levo as miñas fillas, non son máis nin menos sensible, nin estou cumplindo un rol de coidado, simplemente estou facendo que as miñas fillas, que eu decidir, bueno, non as decidir ter, pero teñoas, sabes, que están aí comigo e que realmente están participando do que eu estou facendo. Que, como ben decía Camil, é tamén moi importante romper ese estereotipo de que as mamás solo nos dedicamos a criar e resulta que bueno, que non, parece que non somos tan importantes, non? Somos importantes, seamos nais ou non seamos nais. É unha parte da nosa fisonomía, pero non nos define como personas. Nos parimos aos nosos fillos e ás nosas fillas, pero iso non significa que os homes, e os que non son homes, pero son parexas de mulleres que, ou homes con vagina, vamos a falar con propiedade, pero que teñen fillos e fillas que poidan compartir eses coidados, non? Que non pasa nada, que os homes poden chegar a facer carreiras moi exitosas na mentras que as mulleres moi, moi exitosas dentro dun ámbito máis underground, por así decirlo, normalmente non teñen esa posibilidade tendo fillos. E por último, sendo muller feminista, na música vende. Pois, increíblemente, nun momento no que se supón que estamos sendo máis feministas que nunca, as miñas compañeiras dixeron un rotundo no. Por qué? Porque só vende un tipo de feminismo. O feminismo máis neoliberal. O feminismo máis exclusivamente como me gusta ser feminista e aparecer con esta camiseta, pero yo non soy desas que se dejan el pelo en los sobacos e los pelos sueltos e digo que
determinadas cousas que poñen incómodas á xente. No, eu solo levo a camiseta. Entón, o feminismo realmente non vende cando é un feminismo que molesta. Espero de corazón que estes feminismos desta mesa non vos molesten, senón que vos fagan pensar, que o promulguedes, que o fagaladeis con máis xente, que este tipo de mesas fan falla. Damos as grazas a Sons de Breogán por estar aquí, por facernos esta posibilidad, a todas vos por estar aí, estar escoitando todo isto, co frío que fai, oi, que frío que fai aquí. Ahora vamos a tomar algo quentiño, e as miñas ponentes, a Nia Tarrío, a Camille Edwin, a Marichu de Otercine e a Mariaje de Astroguel. E perdonade que me equivoque dos nombres e demais, eu intento facelo o mellor posible. Moitas gracias tamén a Gaceta Música por gravar todo isto, e ata moi pronto.